a verdade que nunca sabe un por que empeza a escribir. O feito é que escribe por unha razón, e a idea non é miña porque xa está nos libros de texto. Un escribe tamén porque lé. Se non lera non escribiría seguramente. E logo escribe por outras máis cousas, non? Escribe porque ten que morrer, escribe porque a vida non lle enche, escribe porque quere comunicarse, etcétera, etcétera. E, bueno, un escribe en principio algo que moitas veces é impresentable, non? Porque, claro, faino nunha idade moi verde, digamos, que non ten experiencia, non ten coñecementos do tema que trata, e fai, digamos, os palotes, pero logo pasa o tempo, vai madurando, vai collendo máis experiencia, vai lendo, vai vivindo, que é moi importante, naturalmente, e fai xa cousas mellores. Eu empecé a escribir en castelán, que era o idioma que tiñamos nós ao rededor, na casa, na botica, na panadería, o peluquero que nos cortaba o pelo, e todo o mundo falaba en castelán. Claro, había que escribir tamén en castelán porque era xa digo que había. Logo, pasando o tempo, hai unha especie de conciencia que un toma do seu, do propio, do que o vai circundando, e pasei a escribir en texto xa en galego. Teño actualmente, se non recordo mal, como uns 14 libros publicados. Hai 2 en castelán, hai que dicilo. Non sei se isto me causará un problema, non? Sobre todo estes días. Pero están aí, hai 2 libros en castelán, e hai 14 escritos en galego. A diferencia é tremenda. Isto nun campo de fútbol sería unha derrota aplastante, non? E, bueno, sigo traballando, xa con menos ímpeto, con menos entusiasmo que o facía en un principio, porque xa penso que un dixo xa moitas cousas. Tengo medo de caer no que é un vicio, que é a repetición, e repetíndose sempre, aunque moitas veces isto da repetición tamén é un pouco tamén unha especie de recurso que un utiliza para non facer cousas. Pero hai quen dixo, e non moito tempo, fai moito tempo, que na repetición sempre había algo novo, porque había como unha variación sobre o tema tratado xa, non? Isto lle achacaban moito ao Vivaldi. Hubo críticos musicais que dicían que Vivaldi escribía media dúcia de sonatas e todo o demais fora repeticións. E eu digo, pues, benditas as repeticións de Antonio Vivaldi, que fixo maravillas repetíndose como dicían que facía. Bueno, un escribe, un vive, un se comunica e un é feliz facendo o que fai. Non sei se pode quedar no día de mañá como algo valioso verdadeiramente, pero un cree que o fai con a mellor maneira que sabe, con os poderes que ten, con a sabiduría poética que pode un ter, e eso satisface, e xa cumple. Eu sou feliz co que fago, non aspiro tampouco moito máis. Non aspiro máis porque creo que xa conseguí o que pretendía, non? Logo veñen os críticos, che botan a man no ombreiro, che fan unha palmada, dicen que eres estupendo, que tal, que xa estás nas antoloxías, xa estás nos libros de texto, xa eres un tío estupendo, non? Eu non me creo nada disso, pero bueno, un escribe porque, xa digo, porque ten que escribir, porque lé, porque sigue lendo, porque sigue bebindo, porque sigue tendo impulsos, porque a vida o motiva ou desmotiva, que tamén é un motivo para escribir, inda que pareza un paradoxo, etc. Isto que hai.